Unha viaxe oficial do presidente da Xunta a Brasil dicindo ao goberno galego que para conseguir novos contratos para os hosteleiros, como ven o nivel negativo? Pois mire, eu desexo que ese viaxe sirva para conseguir moitísimos contratos, ¿no? Porque despois sempre lle pasa eso ao señor Núñez Feijóo, que di aquelo de en fin, lles molesta que consigamos cousas, ¿no? O gallá sea así, polo tanto, en fin, despois se sabe vostede que o tempo dirá si eso pois tuvo éxito ou non o tuvo, ¿no? Eu non vou a cuestionar pues, en fin, ninguna aportación que faga ninguén pues, para conseguir, en este caso, contratos, ¿no? Eso non invalida que o problema de fondo que temos no noso país a respecto do sector naval, e claro, volverei a decir, pasa por outros elementos ben diferentes, ¿no? Que non se queren abordar, nadie parece querer abordar, pero que están na raíz dos problemas, ¿no? E no caso do naval ferrolano, por decirlo central, nunha cidade importante, sigue habendo un veto á construción naval civil que non se levanta, que non se fai presión política para levantalo, sigue sin construirse un dique flotante, e aí eso non se aborda. E no caso de Vigo, por citar outra cidade moi importante no sector naval, pois sigue pasando por solucionar pois, en fin, ese famoso tax lease, ¿verdad?, que leva sin solucionarse. Ahora parece ser que se vai definitivamente a avanzar en esa, pero bueno, sigue sin solucionarse desde hai moito tempo. Co cual, a mí me parece moi ben conseguir todos os contratos posibles para o sector naval galego, pero claro, eso o que non pode ser é a cortina de fume para non abordar os problemas estructurais do noso sector naval, ¿no? Estructurais, e que fan que nos estemos perdendo emprego por miles en un sector que podía ser punteiro, competitivo, ¿verdad?, si se xogara con as mismas reglas de xogo, con reglas de xogo iguais, na mentras outros estados, por certo, membros da propia Unión Europea, por non falar de terceiros países, pois se incrementan a súa carteira de pedidos e se incrementan o emprego. E claro, un dos problemas que temos aquí sempre, e non o digo ahora pola súa pregunta, sino como moitas veces pois se queren tapar os problemas de fondo, pois é este, ¿no? Discutamos sobre tres barcos, que eso é moi importante discutir sobre eso, e xa digo, por mí tres e 35, pero non abordemos os problemas de fondo, que eso que teria que intentar que abordar o señor Núñez Feijóo, cun combate político que, por suposto, nin deu, ni está disposto a dar.